A compostaxe é un sistema de xestión dos biorresiduos, que son os restos de comidas e vexetais que producimos nos nosos fogares. Na Galicia, estes residuos supoñen o 53% de todo o que producimos. Dende a Deputación de Pontevedra, co Plan Revitaliza, o que se pretende é xestionar estes biorresiduos a través da compostaxe e cerca de onde se produce, o que se chama quilómetro cero.